Tenga palabra a señora Soya Fernández. Moitas gracias. O Grupo Parlamentar da AGE presentábamos esta interpelación no mes de novembro debido a la alarmante disminución do persoal e o deterioro da sanidade pública en Galicia. E foi en novembro. Pero é que o proxecto de orzamentos para 2013 que a Xunta sacaba a luz pública no mes de decembro non facía máis que darnos a razón en que o desmantelamento do noso sistema público de saúde non fixo máis que comezar. Non se levaron a cabo ofertas públicas de emprego no Servizo Galego de Saúde dende a convocatoria de 2008, que realizaba os seus exames e probas durante o ano 2009. 4 anos en proceso de oposición. Ademais, o persoal que obtivo a praza tampouco se incorporou de inmediato, sino que o fixo progresivamente, ata finais do ano 2011, cando todavía se estaba a incorporar parte dese persoal. E máis, o persoal que non obtivo a praza todavía está a agardar, ou estamos a agardar, a que se nos contabilice a puntuación do proceso selectivo para listarse de contratación temporal. 4 anos para obter a puntuación dun exame que aprobamos no seu momento, no ano 2008 ou 2009. Durante estes 4 anos, o persoal albergouse en éxito a esperanza de que se cumplise o acordo coa Administración de convocar oposicións cada 2 anos. Mentira. Mentres todo isto sucedía, íase ensubilando un tanto por cento das empregadas e empregados, postos de traballo que nunca se chegaron a cubrir con persoal fixo. Nalgúns casos, no mellor dos casos, cubríronse con algún persoal eventual, pero ni siquiera en todos os casos. Segundo datos oficiais, perdéronse de xaneiro de 2011 a xullo de 2012 máis dun 4% do persoal sanitario galego, e isto implica persoal fixo eventual. Polo tanto, non vale ningunha excusa que nos queiran dar. No caso dos Sergas, o persoal fixo aumentou ata xullo de 2011, como dicíamos, pola tardanza nas incorporacións da xente que colleu praza no proceso selectivo xa de 2008, pero a partir de aí comezou a descender a ritmo vertixinoso. E que, ademais, no caso do persoal eventual, resulta sangrante comprobar que no Servizo Galego de Saúde as contratacións caíron case un 40%. Nun ano e medio, dende xaneiro de 2011 ata xullo de 2012. Isto debido a política de non cubrir as baixas e permisos do persoal, sobre todo nas primeiras semanas de baixa e permiso. Todo isto fai que nos atopemos que os servizos sanitarios perden centos de persoas o ano sen que sexan repostas. E que conleva isto? Peor atención e calidade asistencial. É unha cuestión bastante lógica. Se o persoal non se repón, serán as compañeiras e compañeiros os que teñan que asumir a carga asistencial da persoa que falta, producindo unha maior carga de traballo. Co mesma xornada, asumir maior carga de traballo ou ben ampliar esta xornada ou xornadas para poder asumila, é dicir, que ao final pérdese tamén capacidade adquisitiva. Como se ve, sempre vai a repercutir A, na saúde do traballador ou traballadora, e B, na asistencia que ofrece. É ou non é esta unha maneira de deteriorar e rematar cos servicios sanitarios públicos? Negar isto supón non só ser un mentireiro, senón non admitir os propios datos oficiais. Por iso, queríamos que nos digan se creen que con esta perda de persoal se pode manter a mesma calidade dos servizos. No ano 2010, a Consellería de Sanidade prometeu que ata finais do 2013 ían convocar 4 procesos selectivos, 2 para persoal licenciado sanitario, os médicos, e 2 para diplomados e o resto do persoal. Tamén mentira. Só hai unha oposición convocada neste período, unha para licenciados, que ademais obedece a taxa de reposición do 10%, como veremos logo. Polo tanto, fártanse vostedes a mentir, xogando mesmo cos proxectos de vida da xente, dos traballadores, e xogando destruir a sanidade mesma. Queremos, polo tanto, que nos expliquen que vai facer para cumprir estas promesas. Un ano despois, en 2011, comezaba a impoñerse a idea da taxa de reposición do 10%, que significa que das prazas vacantes só se cubre este 10%. De cada 100 persoas que se xubilan, só se cubren 10.
É unha barbaridade e, ademais, é claramente insuficiente. Significa o desmantelamento de moitos servizos públicos que seguirán quedando progresivamente sen persoal. Con esta tasa de reposición non estarían obrigados a sacar a concurso, polo tanto, todas as plazas que queden vacantes. Figurémonos isto a nivel sergas. Este ano agárdase que se poiden xubilar 553 traballadoras e traballadores do Servizo Galego de Saúde. Cunha tasa de reposición do 10%, o Sergas perderá este ano 497 postos de emprego, 117 deles de médicas e médicos. En outras palabras, cada ano se destrúen alo menos un 90% dos empregos vacantes en sanidade. Que acontecería se isto fose unha empresa privada? Chegaría un momento en que ou contratan ou non poderían manter a producción. No caso do noso sistema público de saúde, non repoñer este persoal e facer os servizos menos eficaces e con peor atención supón tamén a posibilidade de poder empregar este argumento para derivar pacientes a sanidade privada. E aquí chegamos ao quid da cuestión. Vexamos, non repor persoal sanitario non só fai que a Consellería aforre gastos no público, senón que ademais xustifica a privatización de sanidade baixo a excusa da pouca eficacia da pública. O negocio redondo. Cumpren vostedes coas ordes de non aumentar endebedamento nas pautas que lles ordea e manda a Unión Europea e ademais manteñen contentos os seus amigos empresarios. Se acaso se sinten tentados despois de dicir que isto non é certo, xa lles digo agora que voltaría a ser unha mentira. Acudimos á lei orzamentaria do proxecto de orzamentos para o ano 2013 e verán que ven estipulado no seu artigo 32 o seguinte: durante o ano 2013 non se procederá a incorporación de novo persoal no sector público, ao que engaden unha serie de excepcións entre as que está o Servicio Galego de Saúde, dicindo que a taxa de reposición de efectivos fixarase ate un máximo do 10%. É dicir, poñen por lei o desmantelamento do Servicio Galego de Sanidade. E sigue mentindo porque, como vimos antes, a pesar de que a taxa de reposición está situada en un 10%, que é unha miseria e claramente lesiva para a sanidade pública, a pesar disso, nin sequera se cumple. Xa vimos antes que levaban 4 anos en convocar oposicións no caso de licenciados e no resto de categorías, que para o resto de categorías, como xa dicíamos tamén, non hai oferta pública convocada. É dicir, que alo menos contamos con 4 anos de xubilacións que non se van cubrir, porque se fala do 10% para o ano 2013, pero non se fala das prazas perdidas no camiño. Isto podería levar erróneamente a que pensásemos nun exercicio compensatorio de persoal que se cubrise con persoal eventual, pero como xa vimos antes, dista moito de ser así. E se nos parecía moito que en ano e medio se deixasen de contratar un 40% do persoal eventual, esta lei dos orzamentos non nos depara nada bo. No seu artigo 33 dinos acerca da contratación que durante o ano 2013 non se procederá a contratación de novo persoal laboral temporal nin o nomeamento de persoal estatutario temporal. E despois engaden, quedan exceptuados do disposto en casos excepcionais para cubrir necesidades urxentes e inaplazables, atención, sempre que non poidan ser atendidas mediante unha redistribución das funcións dos efectivos existentes. Se superan a vostedes mesmos, non só promoven incrementar o traballo das empregadas e empregados públicos, se melloras salariais, senón que tamén o fan legal. Teñen a cara de plasmar nunha lei que só se cubrirán as baixas, permisos e faltas cando non se pode endosar o traballo das persoas que faltan o resto de persoal. Quédaselles, por tanto, curto capitalismo, están vostedes a instaurar o neofeudalismo, vía maioría absoluta. Eu teño claro que así o van a facer nas delegacións provinciais. Para vostedes as cousas marchan ben. Vaya rematando, por favor. Din que fan máis con menos, e eu lle digo que as matemáticas non son moldeables, e menos con menos faise menos. Destruindo postos de emprego na sanidade pública, acábase coa propia sanidade pública. E destruindo o sistema público de saúde, só poderán conquerir máis oposición nas rúas e no Parlamento. Porque, señoras e señores, non esquezan que quen sementa ventos recolle tempestades. Moitas grazas. Ten a palabra para respostar a Conselleira de Sanidade.